Bueno, buenas noites. Vamos a ir coas noticias vale, vamos a empezar outra vez. A semana pasada, bueno, xa os xoves, pois, bueno, estou facendo aí unha rutina de gimnasio que estou saindo bastante cansado, e a verdade, pois non me apetecía moito poñerme con isto, aparte de, bueno, de moitas cousas, vale? Por lo tanto, tampouco estive facendo outras cousas que chegaba e quedábame tirado, pero bueno. Eso, vale, sin máis. Polo tanto, pois, bueno, que non fixen os capítulos. Pero empezamos os outra vez e non pasa nada, vale? Vale, vamos alá. Vamos a empezar coa violencia de xénero, vale? A violación é unha grave violencia sistemática e generalizada dos dereitos humanos e do dereito internacional, regional e nacional, que tamén podría constituir tortura. Aínda que as víctimas de violación poden ser calquer sexo ou idade, a violación sigue cometendo a gran escala contra mulleres e nenas, e polo tanto tamén é unha forma específica de violencia basada no sexo e no xénero contra elas. Non hai dúbida de que as denuncias de violación deben investigarse de maneira rápida e imparcial para determinar se ocurriu unha violación e que as víctimas deben ter acceso a mecanismos de denuncia, asistencia e justicia efectiva, informados sobre o trauma e centrados na víctima. Sen embargo, eso certamente non convirte a violación nun espectro, nin debería falarse máis neses términos. As insinuacións de que os actos de violación poderían caer nun espectro corren o risco de socapar o importante progreso que hemos logrado en todo o mundo na penalización da violación. O cal, como ha argumentado o seu mandato, vale? Porque isto é un repost de Rim Island, pois supoño que será unha relatora da ONU, vale? Para a violencia de xénero, para a violencia contra as mulleres, reporteira especial contra a violencia contra as mulleres. Di que o seu mandato argumenta debería cubrir a violación contra todas as persoas, incluindo a violación conyugal e todos os actos de penetración de naturaleza sexual, coa falta de consentimento no seu centro, o cal debería incluir análisis rigurosos do contexto no que o consentimento pode haber sido dado ou retido. O meu predecesor, o predecesor da reporteira, ou da relatora ou reporteira, vale? Creo que pode ser relatora, en que aquí reporteo non sei, vale? O seu predecesor dedicou un informe independente completo a examinar a cuestión da violación, o que compartiu aquí novamente con aqueles interesados. E bueno, aquí comparten isto, vale? Para que o que irades ler, bueno, pois aquí está, vale? Pero hai moitas cousas que poden, ao final isto é o de sempre, vale? Vai a chamar a atención antes mirar calquer tipo de contido de merda que botar un tempo, vale, uns minutos ao día a leer o artículo, vale. A Garda Civil asesinada en Asturias pediu unha orde de alonsamento e de protección en decembro, pero denegaron ya, non tuveron en conta os antecedentes. O que estábamos a falar, vale, ao final unha muller pide axuda, unha muller acude ás institucións a pedir axuda porque se sinte en perigo e ao final pois acaba pasando eso, non a toman en serio, as denuncias ao final pois non teñen o peso que deberían ter e ao final acaba pagando esa violencia estructural que xeneran as institucións na xustiza as mulleres coas súas vidas. Isto estamos cansados de falado, vale? Porque Andalucía non han baixado os feminicidios íntimos de parella ou exparella dende 2010, ano en que comenzaron a documentar os feminicidios en España. O risco de que unha muller sea asesinada por unha parella ou exparella ha baixado. En cambio, en Andalucía sigue sendo o mesmo que en 2010. A consecuencia de que é que a distancia entre ambas se foi abrindo. En 2010 o risco en Andalucía era un 30% maior que a media española. En 2025 é un 63% maior, a diferencia máis grande de todas. Os datos están aí, vale? Os asesinatos de mulleres contan porque son íntimos. O terrorismo machista é igual cando é o asesino parella ou ex, que cando non hai relación, non minimicemos. Tras os dous feminicidios íntimos cometidos onte, o da xente da Garda Civil que asesinou a tiros a súa parella, Laura Cruz Vega, tamén a xente
no cuartel de Llanes, Asturias, é o dun home que matou a súa parella Gloria, apellidos non coñecidos nun centro comercial de Murcia. Hemos autorizado a lista de feminicidio. As vítimas de violencia machista e o seu entorno poden solicitar axuda 24/7 a través do 016, o correo 016, emergencias, etcétera, etcétera. Os datos están aí precisamente para axudar as víctimas. Bueno, debería estar todo moitísimo máis cuidado, vale? Para que despois a xente pois pense que todos os cartos que se gastan en materia de igualdade pois que están mal gastados e que non fai falta invertir nesto porque obviamente a que van todos eses cartos, non? Bueno, pois xa podemos ver a que van. Moita xente non lle dá importancia, moita xente lle dá igual, pero a realidade é esa, vale? As mulleres morren todos os días, todas as semanas neste país, e iso é así. Por máis que se intenta facer ver todo isto, a realidade é que cada vez hai máis, e que as cifras van en aumento, vale? E iso pode ser precisamente por moitas veces por enfrentarse ao machista, vale? Por querer poñer en xogo os seus dereitos, denunciar e todo isto. Por iso, as denuncias, cando unha muller denuncia, o que está facendo é pedir axuda, vale? Non está dicindo o que sexa, nin está intentando fastidiarlle a vida a alguén porque sí, senón que obviamente o que vai é a que alguén axude, que son as institucións neste caso, vale? Neste caso, pois as institucións as deixan só. Vale. O risco que Laura miraba é que os tribunais non superan detectar todo o que fallou no asesinato machista de Asturias. As mulleres coñecen perfectamente os seus agresores, pero o sistema judicial dilles que están estresadas ou que son unhas exageradas. Critica a psicóloga Cecilia Gelpi. Unha muller unha muller maltratada durante anos sabe perfectamente o risco que corre. Sin embargo, en ocasións o sistema judicial se dirixe á víctima e lle di que está exagerando ou que un estado emocional distorsiona a súa percepción. O resultado é que a valoración oficial do risco se queda moi corta e a protección institucional que necesita a muller resulta insuficiente. Este foi, según varias expertas en violencia machista, un dos fallos no caso de Laura Cruz, de 50 anos, e nai dunha xoven de 19 e dúas nenas de 13. A semana pasada, en Llanes, Asturias, foi asesinada a tiros pola súa parella, un guardia civil expulsado do corpo que se apoderou do arma reglamentaria dun compañeiro. Psicólogas e xuristas añaden que a falta de perspectiva de xénero en moitos xulgados e o escaso control sobre o armamento policial e a pouca importancia que todavía se lle concede a violencia económica son outros elementos que demostran que fallaron demasiadas cousas no caso de Laura, que tamén era garda civil e cuya tortura comezou en 2014 tras separarse de Dámaso Fernández, un asesino. En 2019 el propinoulle unha brutal paliza que foi condenado por maltrato. A garda civil retiroulle a arma e abriulle un expediente e acordou hai escasos días a súa expulsión do corpo. Bueno, aquí nos din, porque xa me saltou a liebre, como sempre, cuya tortura comezou en 2014 tras separarse de Dámaso Fernández. Bueno, non se hubiera separado del, vale? Se obviamente pois fose un bo tipo, se polo menos non hubiera exercido calquer tipo de violencia, vale? Unha muller cando se separa, home, se pode separar por moitas cousas, vale? Pero non é precisamente, e sobre todo mirando pois o que estamos a mirar agora, probablemente isto xa viña de antes, vale? Por algo se separou, porque este tipo era así, vale? No capítulo, precisamente no espacial que facemos pois sobre o amor, falamos precisamente desto, vale? De como pois o home tende a adoptar, vale? Unha forma de ser, un papel, vale? Tende a interpretar un papel precisamente para caer ben, para que a rapaza pois para cortesala, por así decirlo, vale? E isto, pois, sobre todo cando hai unha atracción xa primaria, vale? Podemos, de feito, apoyámonos nun capítulo, o sea, nun vídeo dunha especialista que fala sobre todo desto, vale? En estudos que se van basando, pois, en como empeza unha atracción, vale? Cando empeza unha atracción e por qué, e como, pois, precisamente existe ese período, vale, no que se van pasando certas cousas, pero despois, pasado certo tempo, pois se vai como ese enamoramento, por así decirlo, vale? Cando miras, pois realmente con que persoa estás, empezas a sacar os defectos, xa non é sacar os defectos, senón que cada un, pois, empeza a ser como en realidade, vale? Isto, pois, ao final, hai homes
pois que son machistas, que intentan exercer cada vez máis control sobre as víctimas, as maltratan, tenden a creer que é unha propiedade delas, etcétera, etcétera, e ao final pois acaban facendo que sufra unha tortura, vale? Todo aparte, o maltrato está basado en estudios, eu non mo estou inventando, bueno, vainse cruzando líneas vermellas, vale? Unha vez un maltratador cruza unha línea vermella que comete, vale, un acto que cruza esa línea, pois pode ser primeiro empezará por un insulto, despois pois con faltas de respeto, igual empeza con un empusón e despois acaba vivindo a torta, vale? Todas as que recibiron pois esa torta te din que despois desa torta sempre veñen máis, vale? Basado en casos reais, vale? De xente que viviu esta serie de circunstancias. E precisamente o feminismo se vale para algo e precisamente para educar en todo isto é saber mirar cando se van a cruzar certas líneas, vale? Saber mirar tamén certas red flags, vale? Bandeiras rojas que obviamente nos van indicando xa dende un primeiro momento cando a persona é apta, cando empeza a mostrar certo grado de tal, vale? E obviamente saber reaccionar a eso, ter o amor propio suficiente, vale? Ter esa capacidade de saber estar sós, de saber elixir, independentemente de estar con unha persoa ou non, e obviamente saber que é moitísimo mellor estar sós, tomar a decisión no momento no que hai que tomalo, porque o que hai que facer é saber mirar como vai todo como se está encaminando a relación, quen é o tipo pasado un tempo, estar soa durante unha temporada, vale? O soa, quero dicir, saber estar só, que non hai por que estar con ninguén forzado, senón todo o contrario, vale? Que ao final é moito mellor eso que despois pois se acabe permitindo este tipo de cousas porque non houbo a formación suficiente e ao final acaba desarrollándose nunha como se di, nunha relación así. Por suposto que non estamos poñendo como se di, toda a responsabilidade neso, porque obviamente o agresor e ao final son os homes os que acaban. De feito, mirei un vídeo hoxe dunha creadora de contido no que falaba pois como a principal causa das mortes das mulleres son os homes, vale? E como a principal causa das mortes dos homes son os homes tamén. Polo tanto, non é cousa de que sexan as mulleres que matan aos homes e os homes que matan as mulleres, senón que son os homes os que exercen toda a violencia, vale? Esa violencia cultural que exercen contra as mulleres, que son os que están matando as mulleres, tamén a exercen contra elas, vale? En círculos violentos, por amenazas, etcétera, etcétera. Pero o que vamos é que precisamente o poñer o foco en que os que se teñen que educar son os homes, vale? Pero que precisamente é moitísimo máis importante, é máis importante sobre todo tendo en conta que poden estar en peligro sen sabelo e tendo ao lado pois o seu cónyuxe, vale? Unha persoa pois que obviamente non é a que el pensa, vale? Porque ao final cando todo isto pasa, a realidade é que ti en realidade non coñecías esa persoa, porque cando ti empezas con unha persoa, pasa un tempo, empezas a mirar que hai certos cambios, que xa non se comporta como antes, que xa non se comporta como ao principio, o que nos demostra isto é precisamente que esa persoa non a coñecías en realidade, vale? Por iso que fai falta moito tempo e seguramente ningunha de todas estas víctimas ao principio, cando empezaron esa relación, cando chegaron tan lonxe precisamente porque isto as afecta a elas, unha relación tende a xenerar unha dependencia emocional da outra persoa, vale? No momento no que empezas unha relación, ti dependes emocionalmente desa persoa, vale? Xenérate unha serie de sustancias no teu corpo que obviamente solo te xenera esas persoas que obviamente fan que teñas esa sensación de bienestar, pois precisamente con esa persoa. E por eso tendemos costa moito máis despois, cando nos damos conta ou cando se dan conta de con que tipo de persoa pois estaba mantendo esta relación, cortalo precisamente por esa dependencia emocional que hai, vale? E precisamente os homes e os maltratadores e os manipuladores se basan neste tipo de cousas. O que quero dicir con isto é que por un lado, para protexer as víctimas é moi importante que acabe chegando toda esta información a elas, que tamén miraba outra creadora de contido hoxe que se dedicaba precisamente a visibilizar por que é tan necesaria a violencia de xénero, e precisamente o que dicía era que importante era pois crear ese contido para que chegara ás víctimas, etcétera, etcétera.
pero tamén é moi importante, tanto por parte das mulleres, pois as súas parellas, empezar a formalos tamén neste tipo de conductas, porque obviamente eles poden estar levando a comunicación parella, vale? Obviamente non é o mesmo, pois coller a tua parella e dicirle es un machista de merda, que non sei que non sei canto, senón vamos a empezar a ver, vamos a empezar a recibir pois formación desto, buscar páxinas, buscar pois como este tipo de cousas, vale? A realidade das mulleres a diario, precisamente para formarnos como actúan os homes, como actúa un maltratador, como se comporta o machista cando, etcétera, etcétera, vale? O maltratador, etcétera. E probablemente, pois, moitos, casi todos, vale? Pois teñan ou teñamos pois certo tipo de conductas que non o sabemos e que obviamente hasta que o miramos neste tipo de contido que se xenera precisamente para visibilizar o machismo que hai detrás de toda a conducta, de toda a violencia cultural machista, pois obviamente é unha realidade, vale? Cando nos damos conta, pois a gran maior parte de nós, pois ou cometeu, ou comete, ou cometerá, vale? Algún tipo de... Porque sinceramente está basado, pois, o que se chama cultura popular, vale? Que ven sendo pois ese boca a boca na calle, etcétera, etcétera, pois moitas veces está moi normalizada a violencia machista que exerce os homes, vale? Que exercen os homes, está generalizada, vale? Se xuntan tres homes, fan un comentario sobre unha rapaza que pasa, eso, pois aínda que non se coñezan, os tres van a coincidir e jajajaja e jijijiji, como a quen pois se coinciden todos neso, vale? Así que eso ao final o que acaba generando é violencia colectiva, vale? Violencia masculina en colectivo, que xa se fai, vale? O precisamente se trata de atacar aí, vale? De precisamente neses círculos, neses espacios íntimos nos que se tende a propagar ese tipo de violencia, vale? Ese tipo de violencia, neste caso poñemos a violencia sexual que tende a poñer como obxetos a todas as mulleres, pero pode ser calquer outro, vale? Que se sultan 4 machistas que a muller na cociña, etcétera, etcétera, vale? O que se... é precisamente eso, vale? Estar formados todos, vale? Precisamente para saber identificalo, para todo isto. E ao final é que hasta que a propia sociedade, vale? Este tan formada, se dé tan de bruces con todo isto que está pasando, de que diga, pois mira, en realidade sí estamos cometendo machismo, porque ao final non lle estamos dando a importancia que ten, sobre todo no ámbito xurídico. Podemos mirar que a principal causa, eu creo que, vale, o dato real era que a principal causa de perigo, vale, que ten unha muller a hora de ser asesinada son homes, vale? E precisamente pos homes tamén son homes, por lo tanto é moi raro que unha muller vaya a asesinar, que os hai, vale? Pero obviamente son casos aislados en comparación pois co que estamos a falar. Eu xa me iba polas ramas dicindo, bueno, eso, vale? Por lo tanto, eso, vale? Temos que ver pois que é parte da cultura dos hombres, é culpa dos homes, vale? Do seu colectivo en general, e obviamente o que non quere recoñecelo é precisamente que forma parte dese gran problema, vale? Porque o non quere recoñecer que ti tes que facer algo, vale? Non só ti, senón todo o colectivo en general, vale? Hai unha parte da cultura que xa nos está dicindo que obviamente é culpa do noso xénero, que algo estamos a facer mal. Por lo tanto, pensar que non tes que cambiar ese tipo de actitud e que contigo non vai porque ti non és machista, etcétera, etcétera, e que ti por eso non tes que recibir a formación, non tes que seguir estudando ese tipo de cousas, recibindo, bueno, educándote nese ámbito, pois é estar totalmente equivocado, vale? Porque obviamente é a realidade que estamos a mirar diariamente aquí, sobre todo neste canal, que é o que nos dedicamos principalmente a eso, vale? A visibilizar a realidade, a mostrar a pastilla vermella do día a día, vale? E o demais, pois é pastilliña azul, vale? Eso está máis que demostrado, aparte, non poden vir mellor, pois o exemplo, vale? A pastilliña azul xa tes, pois todos os días, nos demais canais, que aparte se aferran a esa pastilla azul, vale? Nada, pois eso, vale, sinceramente se trata de eso, de que como xa falamos aquí tantísimo tempo, pois xa non é cousa das institucións tampouco, senón das propias sociedades, vale? Ao final, pois son os gobernantes os que teñen que cambiar ese tipo de cousas e os gobernantes os elixe as persoas, vale? Por lo tanto, son as persoas que teñen que cambiar, empezar a elegir mellor o que queren, vale? Precisamente por eso, para eso
é para o que hai que votar, vale? Para cambiar as leis e proteger as mulleres. Por eso é tan importante o voto femenino, vale? Porque o voto masculino, que podemos ver, está totalmente demostrado por suposto, o sea, aparte de que é dunha pequena parte, vale, deses homes, pois non vota pensando nos problemas reais das mulleres, vale? Votan pensando, pois, en eliminar o fascismo, en eliminar, bueno, o que tal, vale? Moitos pensan en que xa podemos mirar en que pensan os que van pensando que veñen a conquistar España, vale? 70.000 civis buscando comida, por poñer un exemplo, vale? Ou o que pensan os que vayan a votar cando van a votar a Díaz Ayuso ou cando non van a votar e todos estos, vale? Cando non se va a votar, pois a xente non pensa, vale? Ese voto que non se exerce, a xente non pensa que exercendo ese voto xa non só pode axudar a cambiar as cousas, vale? Mínimamente, xa sexa solo por lo de axudar, senón tamén, pois, axudar a mulleres, vale? Facendo un voto que obviamente fomente un feminismo, vale? Dende as institucións, elimine canto máis violencia de xénero, senón todo o contrario, vale? Por parte, aparte de sectores de extrema esquerda co tema do feminismo, pois incluso chegar a atacar ministerios como de Irene Montero precisamente por gastar tantos cartos como se non fose algo a vida das mulleres, as vidas que morren a diario, digno de gastar neses cartos, vale? Pero ao final, de aí, vale? Que moita xente diga, os extremos non se tocan, os extremos se tocan. O que non vai a votar está tocando a extrema dereita porque permite que pase. O que non vai a votar está permitindo que os que votan a extrema dereita consigan máis votos que a esquerda, vale? Precisamente ao final podemos mirar ese tipo de discursos, vale? Ese tipo de discursos que se centran nese porcentaxe baixísimo de denuncias falsas, nese porcentaxe, como se dice, neste tipo de cousas, vale? A extrema dereita di que Irene Montero se gasta pois non sei cantas cartos no seu ministerio, por poñer un exemplo, cando é precisamente para intentar salvar o maior número de mulleres, xa sexa para comprar pisos, xa sexa para que chegue información a moitísimos lados, etcétera, etcétera, e ao final o que se acaba decidindo é comprar o marco da extrema dereita, en vez de, obviamente, pois defender o colectivo das mulleres e protexer e facer un voto útil, vale? Vale. Hubo o principal tema do día, vale? Bueno, estamos con violencia de xénero. A regularización como liberdade para as mulleres prostituídas en Cantabria. O que máis anelo é un traballo normal. Eso é o que digo, vale? Moitas delas, e o digo por parte de compañeiros de traballo que tiven, que obviamente dicía que el iba e que elas estaban contentas e que elas vivían moitísimo mellor, e obviamente o día de mañán cando se proíba a prostitución aquí en Vigo, cando se proíba a prostitución, pois as que traballaban de todo eso, pois se van a dar conta de que están moito mellor agora, vale? Unha vez pois xa quedado atrás todo isto, unha vez solucionado, unha vez pois atopen un traballo máis digno, etcétera, etcétera, vale? Hallados restos de semen na zona xenital dunha das mulleres operadas polo cirurxano acusado de violar as súas pacientes no quirófano. A Sueza mantén o facultativo en prisión provisional porque hai indicios claros de criminalidade na súa. Que barbaridade. Pero é que nin estando sedadas están seguras. Dime a min como é capaz de cometer ese tipo de acto, de violala, se en teoría non ten por que estar só no quirófano. Eu non entendo. A sombra do maltrato cruzado Atlántico. A lei non ampara os fillos das mulleres que fuxen da violencia machista e agora dependen da autorización dos pais agresores para regularizar. Pois eso hai que cambiarlo. O sea, non é a sombra do maltrato cruzado Atlántico, porque obviamente o que queren dicir é que veñen aquí, vale, para fuxir do maltrato dun home, pero hai que ter en conta tamén que eso é un erro, vale? Que eso hai que solucionalo. Pasa que moitas veces, como son emigrantes e non importan tanto as vidas dos emigrantes neste mundo tan racista, pois aí está o problema. A denuncia de Chantal, a xoven que sobreviviu ás golpizas de Omar Chávez. O expediente inclúe fotografías da xoven cos brazos torso e cara molidos
Ela recibiu golpizas moi similares ás da súa parella. Un boxeador profesional daba as súas contrincantes sobre o ring. Podemos ver a imaxe. A primeira vez que me agrediu foi cando... A ver, aquela demanda interpuso... A primeira vez que me agrediu foi cando me fixo pedir diñeiro aos meus familiares. Me obligou a facelo con coñecidos e amigos para apostalo e comprar máis medicamentos. Denuncia a xoven, quen agora vive fora do país para tratar de resguardar. Aquela vez de marzo de 2025 terminou fortemente golpeada con feridas visibles, pero logrou atenderse e abandonar o lugar. Se foi da súa casa deixando a súa roupa e máis obxectos personales. Non me importaron, o que quería era salvarnos, segura, mentras lamentaba que a denuncia non trascendera máis alá da toma de declaración. A Fiscalía Xeneral non emitiu ningunha medida cautelar e tampouco houbo maior esforzo para facer chamado ao boxeador. En maio dese mismo ano, Chávez habría enviado a 2 homes por ela. Querían que desistira a denuncia, di. Despois agrega que a tiveron privada da súa liberdade durante 13 días, sendo controlada das súas comunicacións e redes sociais, golpeada polo boxeador para mantenela viva, para facela pasar por máis agresións. Eles tiñan o plan hasta de enterrarme nunha fosa, sinala Chantal. Cando Chantal contaba esta historia, a Fiscalía Xeneral de Sinaloa tamén recoñecía nunha solicitude de información que solo no último ano e medio han sido desaparecidas 452 mulleres e que de todas elas solo 131 habían sido localizadas, pero que 11 desas mulleres foron halladas asesinadas. Chantal planeou o seu escape unha e outra vez. Estaba decidida a sobrevivir e o logrou. Pediu comida por aplicación, aproveitou que non había alimento na casa onde estivo retirada. Omar me empeza a dicir que non, que é mellor que o cancelara porque estaba seguro de que eu iba a pedir axuda, que non me iba a ir. Ese era o meu plan. Entonces chegou o repartidor do Uber e eu lle estaba dicindo: oiga, non se vaya, espérenos ahorita abaixo pola comida. Mentras Omar e eu estábamos discutindo, dicíalle que eu tiña fame, que tiña que baixar pola comida e que non a podíamos perder porque xa non tiñamos diñeiro. A continuación os campos. Entonces lle dixo: pois vamos os dous, se non queres que baixe eu sola. A súa casa é moi grande. El me dixo que non abrira o portón. Omar me dixo: non, ti quédate aí e non saias da casa, eu me vou a sair a resa pola comida. Entonces o que Omar se acerca para recoller a comida, eu abro o portón e saio correndo e empecé a gritar. O repartidor quedou como conxelado, non se atreveu a subir á muller, que ademais dos seus gritos e súa desesperación mostraba feridas visibles graves. Corría e gritaba, e detrás dela xa iba o atleta, iba descalzo, non lle importou. Uns metros unha muller traballadora da limpieza dunha casa veciña a viu gritar. Chantal pediulle axuda e mostroulle as súas feridas nos brazos e torso. A muller frustrada díxolle que non podía facer nada, que ni sequera tiña teléfono para prestarlle. Só alcanzou para animala a correr máis, pero Omar Chávez alcanzou. Bueno, aquí temos un registro de detencións. Me empezou a cargar a forza, a levarme a súa casa. Eu dicíalle que si xa me iba a levar, que polo menos me levar ao hospital ou a miña casa para sanarme. Non o fixo, sino que me levou a forza hasta a súa casa. Hasta ese momento todo parecía perdido, pero hubo alguén que pudo cambiar a historia. O momento que eu chego outra vez ao portón, se acerca un carro e era unha muchacha. Me di: non te metas, non lle fagas caso, súbete. Chantal non reparou e se meteu no vehículo sen saber quen era. Non sei todavía quen era, non me acordo, pero eu me subín ao carro e aí me dixo que ela tiña coñecemento das persoas que vivían nesa casa e que xa sabía como era. A muller levou a Chantal ao Hospital Xeneral de Culiacán e aí a deixou. Xa lle esperaba a señora Amalia, nai do Mar, e contoulle a situación á señora. Eu creo que non quixeron que me atenderan aí, para que non quedara un rexistro de que fun agredida. Os hospitais públicos teñen como protocolo notificar ao Ministerio Público cando hai unha agresión contra unha muller. A nai do boxeador levou unha casa prometéndolle cuidados, pero non ocorreu. Sin embargo, aí xa podía usar teléfonos. Chamou a un irmán e pediulle que a recollera. As xuntas foron a denunciar ao Mar o 26 de maio de 2025 por violencia familiar equiparada, privación ilegal de liberdade e lesións. Despois refuxiouse fora de Culiacán. O caso non avanzou durante case un ano. Hasta 20 de maio de 2026 foi detido pola Fiscalía Xeneral de Sinaloa
A familia dixo públicamente a través do boxeador retirado de Xulio César Chávez que se tratou dunha discusión e forceseos polas probas, pero as probas din outra cosa. O expediente incluye fotografías da xoven cos brazos, torso, cara molidos. Chantal recibiu da súa parella un boxeador profesional con pizas moi similares ás que o home daba aos seus contrincantes sobre o ring. Cando me golpeaba, despois publicaba fotos ou vídeos como se estivera no gimnasio entrenando. Non hai que querer todo o que se sube en redes sociais, di a xoven sobrevivinte. A audiencia inicial, polo caso, se decidiu que o boxeador pasara o proceso en liberdade. Tamén se deron 6 meses de medidas cautelares que inclúen unha orden de restricción hacia Chávez, máis persoas involucradas, pero el afirma que se ha cumprido. Teño incluso un mensaxe en Instagram del cando se supón que non debe facelo, pero non pasa nada, segura. Por iso pido axuda públicamente, porque xa non sei se os da Fiscalía o axudan a él ou xa non sei que son corruptos ou non, porque xa para min é moi desgastante volverlles a enviar outra carta e dicirles que a segunda vez que me sigue molestando, que esperan? O mar está esperando a que se acaben os 6 meses para vir a facerme algo. Ter luz verde para facerme daño porque xa non vai ter a Fiscalía en fin. O vai facer, vai a ver, por lo que xa o intentou. Bueno, isto ven sendo en México, vale? Pero aínda así sigue sendo unha salvajada, vale? Sigue sendo unha salvajada porque o que se está a dicir aquí é precisamente que ela está pedindo axuda, vale? Que ela sacudiu as autoridades, que ela xa fixo todo o posible e que aínda así, pois teme pola súa vida. Ese é o principal problema, vale? Se xa temos problemas aquí que en teoría están considerado pois un dos países que máis avanzados teñen as leis que protexen as mulleres víctimas, pois imaginémonos en un país como México, vale? E como eso, pois moitísimas cousas. María Eugenia Prendes, Laura Cruz, a Guerra Civil, había dito que sabía que non iba a parar hasta que a matara. Eso é algo tan rotundo que ten que ser o primeiro que teñamos na cabeza. Creo que eso é moi importante, vale? Porque outra vez recalcamos a importancia de que sirva para algo as denuncias, vale? Sobre todo cando ele está procesado por este tipo de cousas. Está cesado do seu cargo, etcétera, etcétera. Por lo tanto, se trata de eso, vale? De protexer as víctimas, vale? No momento no que piden axuda, que é cando presentan a denuncia. Aí é cando teñen que saltar as alarmas. Aí é cando hai que iniciar un protocolo, pois que obviamente investigue este caso nese momento, que a víctima protexa nese momento, que o agresor pase a estar pois observado nese mismo momento, vale? Precisamente para intentar pois protexer o máximo número de víctimas posibles. A directora do IMEX sinala a tendencia ao alza nos datos que reflexan a violencia de xénero en Extremadura. O aumento de crímenes machistas en verán alerta sobre a violencia de xénero. Vamos a mirarlo, vale. Junio, julio y agosto suelen estar marcados en rojo como 3 de los meses con más asesinatos por violencia de género. Por ejemplo, en el año 2023, según los datos del Ministerio de Igualdad, casi el 50% de los crímenes se cometieron en estos meses. Eso obedece fundamentalmente al cambio en las rutinas y en las dinámicas familiares. Se produce una alteración en la convivencia, normalmente se pasa más tiempo juntos. También aumenta el riesgo, aunque no se conviva, como en el caso de las exparejas. Normalmente el agresor es una persona controladora que durante estos meses pierde el poder sobre la víctima. Se percibe como una falta de control, como una imposibilidad de recuperar a la pareja. En lo que llevamos de año ya se han cometido un 46% más de asesinatos que en el mismo periodo del año pasado. Por eso a los expertos les preocupa el factor imitación. Un hombre que está pensando en asesinar a su mujer ve que otro hombre ha hecho lo que él está pensando hacer, se refuerza en su posición. Piden más campañas de concienciación porque aunque los datos son los datos, no hay que perder el foco. El agresor no tiene que esperar una circunstancia favorable para llevar a cabo el homicidio, sino que es él quien crea la situación. Más allá del calor o del verano, la violencia machista existe todos los meses del año. Bueno, importancia, vale? Importancia, recalcar, vale? Sacar quizá a puntilla do que acabamos de mirar, a importancia dos círculos cercanos dos maltratadores, que obviamente sinalen isto e sean conscientes do tipo de persoas coa que están tratando, vale?
dudo moito pois que sexa unha boa persoa, vale? Ou que non sexa violenta, unha persoa que é capaz de chegar a estos extremos, é algo que é propio del, vale? Non é algo que se dá nun momento que a mata e que foi algo que non se esperaba, senón que todo o contrario, vale? A violencia de xénero dentro da parexa ten que ser xa durante moito tempo, vale? A ONU ofrece apoio a Colombia tras o terremoto de magnitude 7,4 que deixou máis de 100 mortos, vale? Este é a noticia do momento, a noticia do día, vale? Un terremoto máis de magnitude 7,4 que deixou 100 mortos, vale? Equipos para elaborar produtos cotidianos poden terminar a fabricación de drogas. Prensas para tabletas, reactores, mezcladoras e equipos de laboratorio tenen numerosos usos legítimos, pero tamén poden terminar instalacións clandestinas. Un novo análisis identifica os puntos de cadena comercial onde existe un maior risco de desvío. Asunto Internacional de Fiscalización de Estupefacientes identificou 14 tipos de equipos utilizados legalmente en sectores como as industrias farmacéutica, química, alimentaria e cosmética que tamén poden ser desviados para fabricar drogas ilícitas. Entre eles figuran máquinas industriais para mezclar sustancias, equipos para realizar e controlar reaccións químicas, e maquinaria capaz de comprimir polvos de fábrica, medicamentos, suplementos ou incluso determinados tipos de dulces, pero que tamén pode utilizarse para producir pastillas de drogas ilícitas. Outros equipos permiten introducir sustancias en cápsulas, unha tecnoloxía empleada habitualmente na fabricación dos medicamentos e suplementos. Estos equipos tamén teñen aplicacións lexítimas en a industria veterinaria, hospitais e laboratorios, universidades e centros de investigación. Se amplían a súa amplia utilización e a posibilidade de que unha destas máquinas teña múltiples usos plantean unha das principais desafíos para as autoridades, evitar que terminen en mans de fabricantes ilícitos sen obstaculizar o comercio nin as actividades industriais científicas legítimas. Bueno, pois como podemos ver, se trata de eso, vale? Están pois detrás desto, están detrás de este tipo de cousas, da droga clandestina. Expertos condenan a escalada de ataques palestinos en Gaza e Cisjordania. A escalada, isto non parou, vale? Aínda que hayan dito que sí. Unha quincena de expertos das Nacións Unidas condenaron este luns o forte aumento dos ataques contra civis palestinos en todo o territorio ocupado durante o mes de xullo, registrando un agudo deterioro da situación dos dereitos humanos xa de por sí catastrófico. A pesar do alto lume en vigor dende 2025, as forzas israelíes mataron a uns 160 palestinos en Gaza só en xullo, elevando un número de mortos da Franxa de Gaza dende o cese de hostilidades a máis de 1.200. Entre as víctimas se contan mulleres, nenos, persoas maiores e outros que se habían refugiado en tendas de campaña aéreas ás que habían sido dirixidas a súa propia seguridade. A maioría dos asesinatos ocorreron en zonas de desplazamento densamente pobladas como Al-Mawasi. Lonxe da chamada Línea Amarela, ningún lugar en Gaza é seguro, afirmaron os nun comunicado. Os relatores especiais denunciaron con alarma que bloques residenciais enteros reciben órdenes de evacuación xusto antes de que os cazan os destruyan, profundizando xa a grave crisis do refuxio. Continuo avance hacia o oeste da chamada Línea Amarela, a construción dunha barreira de 23 km ao largo da mesma e a detonación sistemática dos edificios residenciais están reconfigurando a xeografía de Gaza ilegalmente ocupada mediante as forzas de desplazamento. Terras inaccesibles, insumos bloqueados. En canto á crisis humanitaria, advirtiron de que a axuda alimentaria todavía non está entrando libremente en Gaza, mentras que os produtos introducidos a través de canales comerciales son ultraprocesados e non son nutricional ni culturalmente adecuados, coas terras de cultivo e auga potable inaccesibles e os suministros agrícolas bloqueados, os palestinos non poden alimentarse por si mesmos, afirmaron, añadindo que a carga recae con maior peso en nenos, en persoas maiores e persoas con discapacidade. Tamén sinalaron a inseguridade alimentaria está alimentando un aumento da violencia de xénero e do matrimonio infantil. Bueno, pois como sempre falamos, vale, se hai un problema, vale, as mulleres o van a recibir pois con toda a violencia machista que se pode dar, vale. O terror dos colonos non é espontáneo. Os expertos quedaron particularmente conmocionados co aumento do terror dos colonos que culminou o 24 de xullo en Tel o suroeste de Nablus, donde 4 homes palestinos dunha mesma familia foron tiroteados e asesinados durante enfrontamentos os que participaron colonos armados e soldados. Nos seguintes días, uns 80 residentes de Tel foron detidos e máis de 20 pogromos ou ataques organizados foron registrados en todo Cisjordania en un solo fin de semana. Mezquitas, vivendas
de granxas rurais queimadas, infraestructura hídrica destruída, comunidades enteiras desplazadas pola forza. O terror dos colonos non é espontáneo, opera coa protección e a menudo a participación das forzas de ocupación israelí. No conxunto da expansión récord de asentamentos, demolicións masivas, incautacións de terras e o peche prolongado dos campos de refuxiados, todo ele sostindo o alentado por momentos do gabinete israelí. 2 anos despois, en lugar de verse obligado a cumplir, se permitiu a Israel acelerar precisamente coas políticas de corte, declarou ilegales, afirmaron os estados que axudan ou asisten a Israel política, militar ou financieramente ou a manter esta situación ilegal están eles mismos violando o dereito internacional. Isto golpea o corazón do orden xurídico multilateral e máis aún en medio dun xenocidio e dunha campaña declarada abertamente de limpieza étnica. Os expertos Francesca Albanese, relatora especial sobre a situación dos dereitos humanos no territorio palestino ocupado en 1967, Alessandra Santaki, relatora especial do ámbito dos dereitos culturais, Farida Sahir, relatora especial do dereito á educación, Andrea Bolaños Vargas, relatora especial sobre a situación dos defensores dos dereitos humanos, e todos estes, vale, hai moitísima xente, pois que obviamente o que están facendo, pois que todos estes están metidos, vale, están metidos en todo o que está pasando aí, vale, por lo tanto os seus informes non son pois como se o di alguén, vale, que tal, senón que é xente pois que ten a información diante, que lle ven directamente dali e que obviamente non ten sentido, vale, que non se lle faga caso todo isto, vale. Rusia destrue un almacén con suministros médicos en Ucrania. Casi ningún país avanza ao ritmo necesario para transformar os seus sistemas alimentarios. A transformación dos sistemas alimentarios non depende só de producir máis comida, tamén exixe dietas saludables, menor contaminación, menores condicións para quenes traballan no sector, institucións máis eficaces e unha maior capacidade para resistir crisis económicas e climáticas. As Américas registraron o maior número de casos de sarampión en 2022. Vale, hasta aquí creo, ¿no? Ah, non. Vale, negar a realidade climática non a fai desaparecer. Olas de calor, incendios e sequías en Europa irán en aumento. O ébola piden ampliar urgentemente as medidas para conter a transmisión. Unha nova xeneración indígena ocupa as pantallas para defender aos seus territorios. Expertos alertan de que as novas sancións de Estados Unidos poden convertir a isla nunha Gaza silenciosa. 300 nenos morreron en Gaza por accións de Israel nos 300 días dende o anuncio do alto lugar. Que non é nada que o estamos mirando todos os días, vale? O tema é, aquí porque nos vamos ás noticias, pero a ONU precisamente a Corte Penal Internacional son os que teñen que actuar en todo isto. Que non se entende, pois é como pode ser que non haya sancións aos países que non impoñen sancións, que non cortan o comercio, etcétera, etcétera, vale? Obviamente están obligados por lei, vale? Non é algo que se optativo para él. E nada, vamos cos vídeos de Spanish Revolution, vale? Estados Unidos arrasó Hiroshima con una bomba de una potencia equivalente a 15.000 toneladas de TNT. Israel ha lanzado sobre la diminuta franja de Gaza unas 200.000 toneladas de explosivos, el equivalente a 13 bombas de Hiroshima concentradas sobre un territorio mucho menor, abarrotado de población y sin posibilidad de escapar. La imagen de Hiroshima quedó grabada para siempre como símbolo del horror. Algún día, las imágenes de Gaza ocuparán el mismo lugar en la memoria de la humanidad y perseguirán a quienes lo hicieron posible. Bueno, creo que son barbaridades. Ao final, o que se trata é precisamente de como o poder, vale, os máis poderosos que están detrás de todo isto. Hai persoas con moitísimo poder detrás intentando blanquear a posición de Israel, vale? Poden chegar a blanquear unha situación así, vale? Precisamente o problema desto é a complicidade neste caso, vale? A complicidade dos demais países con Israel, porque no caso de Hiroshima pois todos botáronse encima a Estados Unidos, se fixeron cousas precisamente para intentar protexer os demais, pero quen está protexendo a cidade de Gaza, a cidade de Palestina ahora mesmo? Pois ninguén, vale?
e a xente pois sigue dormida, a xente non paraliza as calles, non obliga os seus gobernos a actuar, e ao final o que acaba pasando é precisamente eso, vale, o que estamos a mirar. Non sei se o miráramos, vale, pero o poñemos outra vez porque non vale, siguiente. Milei quiso poner a Argentina en venta y no pudo, por ahora. Marcha atrás del gobierno, da de baja el capítulo la venta de tierras a extranjeros. Tuvo que retirar el capítulo que abría la puerta a la compra masiva de tierras por capital extranjero porque no consiguió los votos. La presión social frenó momentáneamente uno de los mayores saqueos previstos por su gobierno y una cesión absoluta de la soberanía argentina. Pero el peligro sigue ahí. La derogación de la Ley de Manejo del Fuego continúa dentro del proyecto. Quieren eliminar las restricciones que impiden hacer negocios con terrenos incendiados para que el fuego se convierta en herramienta para especuladores. ¿Adivináis qué pasará? Pues que primero arrasarán el país y después venderán las cenizas. Mañana Argentina vuelve a la calle y necesitan toda la presión posible, porque la tierra no se vende y el fuego no puede convertirse en negocio. Bueno, conseguiron, vale, creo que aquí faláramos desto, plantexaba algo grave, de todas formas aínda queda unha parte desa lei, vale, que permite recalificar terrenos quemados e ao final, pois casi está permitindo, está dando renda solta a todo isto, sobre todo, pois, nun goberno gobernado por este corrupto, vale. Makes African and third world debt different from the American debt. Nos enseñaron que la deuda es una cuestión de responsabilidad. Quien pide dinero debe devolverlo. Pero esa regla cambia según quién deba y en qué moneda esté escrita la factura. El economista Michael Hudson explica cómo la deuda se convirtió en una herramienta de control para Estados Unidos y qué papel desempeñan el Banco Mundial y el Fondo Monetario Internacional en este sistema. Escuchadlo, no tiene desperdicio. America is never going to pay its debt. It doesn't have to. Its debts are in its own currency. We can simply print it. The African debt is not in its currency. The African debt is in US dollars. Africa has to earn the US dollars, and the only way it can earn the US dollars is not to be assassinated for growing its own food and becoming independent and doing something that the United States does not like. The principle underlying the foundation of the World Bank is that no country should grow its own food. Africa and the third world should only grow export crops. To export, in order to have an oversupply of cocoa and other tropical raw materials, to keep down the price, they must buy their grain from the United States or Europe, so that if they do something that we don't like, we can do what America tried to do to China in the 60s. We can sanction them. We can say, we're going to starve you. We're going to not export any grain to you. So owing their foreign debt in dollars means that they have to somehow sell something that the United States wants, not what they want. I think the most evil organizations in the world today are the World Bank and the International Monetary Fund. Bueno, pois obviamente todas as monedas o ter en parte, vale, os bancos ali en Estados Unidos, a moneda o dólar, pois no que se basan pois moitísimo, sobre todo a gran maior parte da economía, vale? Por lo tanto, dominan ese hábito, por así decirlo, son como os emperadores, vale? O que deberían facer, pois creo que todos o sabemos, vale? Deixar de lado o capitalismo, deixar de lado os cartos, crear outro modelo que deixe como en segundo plano, vale? Por lo menos este modelo como tal, basar e tender a utilizar e tender a fomentar pois un negocio máis local, vale? Pois crear outro tipo de método de pago con algo que fomente moitísimo máis o modelo local para facer un pouco de contrarrestación a eso, ¿no? Ya están preparando el siguiente negocio. A ver si adivinas cuál es. Algo que es gratuito, que se puede hacer en vacaciones y que nuestros padres y nuestros abuelos podían disfrutar libremente. Sí, has acertado.
La COPE, ese medio neutral, recoge que algunos expertos turísticos plantean mirar a Italia, donde buena parte de la costa está gestionada por empresas privadas y hay que pagar para acceder. Vamos, convertir otro derecho en un privilegio, que una familia tenga que pasar por caja para bañarse mientras hoteles, fondos y cadenas turísticas se reparten el litoral. Pues no, las playas son de todas. También de quien llega con una sombrilla vieja o una nevera llena de bocadillos para pasar el día. Gratis. No solo de quien quiere o puede pagar una tumbona de lujo o reservar habitación en primera línea. Y si algún hotel intenta apropiarse de una playa pública para uso exclusivo de sus clientes, habrá que llenarla de toallas, palas, niñas, abuelos y vecinos. Que quede claro, las playas no se venden, porque el capitalismo siempre empieza igual, cercando lo que era de todos y cobrando después por devolvértelo. A verdade é que eu non sabía nada desto, o mirei este ano por primeira vez e me parece unha salvajada, sinceramente, que se planteen esto, o sea, que o digan como algo. Mirad estas imágenes porque esto está pasando en la Argentina de Milei. Miles de personas salieron a la calle al grito de «La patria no se vende» para protestar contra una ley que afecta a algo bastante básico. ¿Quién se queda con la tierra y qué puede hacer con ella? Quiero que siga teniendo un sol y no una estrella, y lo puedo decir porque yo soy semita. La presión popular ya consiguió algo. Milei tuvo que retirar el capítulo que facilitaba la compra de tierras por capital extranjero. Marcha atrás del gobierno, da de baja la venta de tierras a extranjeros. Pero queda mucho más. Entre otras cosas, el proyecto acelera desalojos y elimina restricciones sobre qué se puede hacer con tierras y bosques después de que hayan ardido. Sí, habéis escuchado bien. En un país golpeado por los incendios, quieren facilitar que un terreno quemado pueda cambiar de uso. Pero el pueblo no cayó. La respuesta, lo esperado. Gases lacrimógenos, balas de goma, cañones de agua, heridos y detenidos. ¡No nos vamos a rendir! ¡Esta patria es para los argentinos! Pero saben que la presión popular ya sirvió. Ya les obligaron a retirar una parte de la ley. Por eso molesta tanto que la gente vuelva a descubrir que la calle también puede cambiar las cosas. ¡Fuerza, Argentina! Bueno, como sempre, pois o modelo ou modo de reprimir, vale, a toda esta sociedade inteligente non, pero desperta, vale, que quere cambiar as cousas, pois é militarizando as calles, vale, pois todo aquel que teña unha idea, todo aquel que quera revolucionarse, resistirse ou expresar a súa opinión contra o modelo fascista, vale, que plantexa a extrema dereita ahora mesmo, que plantexa desigualdade, pobreza, que destrue, vale, gran parte dos dereitos conseguidos, pois é mediante a represión militar. Polo menos 111 mortos e 87 heridos no terremoto de Colombia. Estoy con mi hijo, mi esposa. Colombia vive unha xornada trágica tras haber registrado un terremoto de magnitude 7,4 que provocou daños materiais e estruturais en varias localidades e hasta o momento as autoridades locales han confirmado a morte de polo menos 111 persoas e 87 feridos. A cifra de víctimas sigue aumentando e os datos son preliminares. O presidente colombiano, Abelardo Aspirella, ha declarado o desastre de carácter nacional e está dirixindo as operacións de rescate según o Servicio Xeolóxico colombiano. O terremoto foi de magnitude 7,4, o de maior magnitude nos últimos 10 anos no país. O temblor se sentiu ás 7:34 hora local e tivo como epicentro a localidade de San José de Palmar, o departamento de Chocó, situado na costa do Pacífico a unha profundidade de 80 km. O alcalde de Cali confirma que hai 15 mortos tras o terremoto. Confirmou a última hora deste luns a morte de polo menos 15 persoas tras o forte terremoto de magnitude 7,4. A ONU afirma que está preparada para axudar a Colombia tras o terremoto. O secretario xeral da ONU, Antonio Guterres, afirmou este luns que a través do seu portavoz asunto do organismo está preparado para prestar asistencia a Colombia no que sea necesario. Tras o terremoto que sacudiu hoxe o país suramericano, noso pensamento está en todas as persoas que sufriron como consecuencia deste terremoto. Estamos preparados para axudar no que sexa necesario, expresou o voceiro asunto a Guterres, Farhan Haq, na súa roda de prensa diaria dende Nova York. O alcalde Pereira suspende as clases nos centros educativos e anuncia un toque de queda. O cantante Carlos Vives manda un mensaxe
de apoio ao país. CAF anuncia a donación de $500.000 a Colombia para atender a emerxencia do terremoto. O Consulado de España en Colombia en contacto cos consulados honorarios para coñecer os afectados polo terremoto. Feixóo lamenta as pérdidas de vidas humanas e daños provocados polo terremoto en Colombia. A Unión Europea moviliza os satélites de Copérnicus para axudar a Colombia nas operacións de rescate. Gustavo Petro mostra solidaridade coas familias afectadas e reclama ao Goberno Nacional unha resposta inmediata. O Goberno anuncia os contactos de emerxencia para os españoles que están en Colombia. Vale, vamos a ver o vídeo na televisión española. Es el terremoto hasta ahora más grave de la última década en Colombia. Su magnitud ha sido de 7,4 con epicentro aquí, en San José del Palmar, al oeste del país. Es una zona de enorme actividad sísmica cerca de ciudades como Cali, Medellín o Pereira. El balance, como decimos, provisional asciende a 111 fallecidos. Las autoridades han registrado más de 60 derrumbes y buscan, Almudena Ariza, pues hasta ahora supervivientes bajo los escombros. ¿Qué tal? Buenas tardes desde Colombia. Sí se cree que seguramente va a continuar aumentando el número de víctimas mortales, 111 muertos, 87 heridos y decenas de edificios que han colapsado, especialmente en el occidente colombiano, en esa zona tan visitada y conocida como es el eje cafetero, una de las más turísticas, y que han golpeado sobre todo a ciudades como Pereira o Cali, que es donde ha habido más fallecidos. ¿Por qué? Pues porque son las ciudades con más edificios altos. Todavía a esta hora preocupa sobre todo las personas que pueden estar atrapadas entre los escombros. No se ha dado una cifra oficial hasta el momento de desaparecidos, pero se han movilizado decenas de rescatadores que están ya acudiendo a las zonas más afectadas. El último balance lo ha dado el presidente Abelardo de la Espriella, que os recuerdo lleva solo 3 días en el cargo y se ha puesto ahora al frente de esta crisis. Ha declarado ya, por cierto, la situación de catástrofe nacional. Aquí en el edificio de Caracol Televisión se está moviendo muy intensamente. Mire, ahí estamos viendo la imagen en Cali. Muy fuerte, muy fuerte. El país empezó a temblar a las 7:34 de la mañana. El terremoto sorprendió a los colombianos empezando su día en casa, yendo a trabajar, acudiendo a la escuela. El epicentro ha estado en San José del Palmar, una zona poco poblada de la costa del Pacífico. Pero por su profundidad, más de 100 kilómetros, se ha sentido en muchos otros rincones, Cali, Pereira, Manizales y hasta en otros países. Es duro. No estaba en el piso, tiraba, arrodillada, pensando apenas en mi hija que estaba en el colegio. Un sismo muy grande que afectó muy fuerte la ciudad de Manizales. El gobierno ha decretado emergencia nacional. Voy a liderar estas acciones. Con el nuevo presidente al cargo, las víctimas mortales se cuentan por decenas, también los heridos. Los esfuerzos se centran ahora en encontrar supervivientes bajo los escombros. Personas con vida, personas con vida, personas con vida. Y ya han salvado las primeras vidas. 4 horas han tardado los bomberos en sacar a este hombre de uno de los edificios derrumbados. Hay infraestructuras críticas tocadas. Casi una decena de aeropuertos han suspendido los vuelos. La fotografía en muchas zonas es esta. Una Colombia a la que aún le quedan horas muy duras por delante. Almudena, volvemos contigo. Esa zona del país es muy turística porque el eje cafetero es uno de los lugares más interesantes del país, de Colombia, y el destino preferido, por cierto, de muchos turistas españoles también, y más ahora en verano. Por ahora, las autoridades de nuestro país aseguran que siguen atentas a lo que está sucediendo, pero por el momento no hay constancia de españoles afectados. Después de Cartagena de Indias, en el Caribe colombiano, probablemente el eje cafetero sea la zona más turística y más visitada del país, y ha sido ahí la zona más golpeada. No sabemos todavía si hay españoles afectados, no se ha dado una cifra al respecto, ni información. Sí sabemos que hay decenas de miles de españoles que viven en Colombia, pero, insisto, no conocemos el dato exacto de los que están en esa zona. Vamos a escuchar a algunos de ellos que nos han contado cómo han vivido este devastador terremoto. Sonaron las alarmas y empezamos a correr por las escaleras. Salimos por las escaleras, salimos abajo y nada, y ahí nos apartamos del edificio y pues había más gente. Comenzó a ser muchísimo más fuerte, a notarse, a vibrar, a moverse pues prácticamente toda la habitación, el suelo. Han sido 4 minutos lo que ha durado el terremoto allí y veíamos cómo se movía el edificio, parecía una gelatina. Nosotros nos hemos quedado allí mirando que no se nos cayera nada encima, sobre todo. La pared de al lado nuestro se ha empezado a agrietar, nos hemos tenido que desplazar. Pois
unha das cousas polas que foi tan forte foi porque durou 4 minutos. Por tanto, pois, obviamente, entre eso que foi dunha magnitude de 7,4, pois xa podemos mirar os estragos que estivo a facer. E nada, eso creo que é o máis importante, vale, que vamos a... O máis importante que recalcar. O goberno saiu este lunes ao paso de atasar o revuelo causado ante as informacións sobre as alertas de defensa e do CNI polo proxecto de instalar unha factoría china en Ferrol, a cidade que alberga unha das maiores instalacións da Armada Española do astilleiro militar de Navantia. O executivo deixou claro que mantén o seu apoio á fábrica planeada polo maior produtor chino de coches eléctricos, SAIC Motor, con unha inversión prevista de 200 millóns de euros e a conseguinte creación dun millar de postos de traballo nunha comarca que arrastra unha histórica depresión económica. O gabinete de Pedro Sánchez quiso enviar un mensaxe tranquilizador ante a preocupación suscitada tanto as autoridades galegas, a Xunta e o PP o consideran unha inversión estratégica, como en sumar o socio minoritario do goberno. O Ministerio de Defensa e o CNI han expresado o seu temor a que a iniciativa industrial facilite operacións de espionaxe por parte de China. A fábrica se construiría nun porto exterior da cidade galega e uns 5 kilómetros en línea recta ao Arsenal, o maior da Armada do Norte de España, onde ten a súa base 5 fragatas do clase Álvaro de Bazán e 2 buques de aprovisionamento de combate. Bueno, non vou a comentar nada, vale? Porque eu non estou para nada a favor da industria. Creo que xa falamos no capítulo da industria e precisamente por eso creo que xa o deixei ben claro, vale? Fomentar o negocio local. A industria é o único que vai a xenerar pois máis riqueza acumulada nun propio sector e vai a xenerar pobreza máis, vale? O sea, ao final, pois Galicia viviu este ano en xulio máis cálido dende que hai registro. A Xunta firma solo con UGT un preacordo do plan contra as baixas en regular o contido. O conselleiro de Emprego avanza únicamente que se implantará un mecanismo para evitar recaídas tras a reincorporación dunha incapacidade temporal. A Xunta cumpliu co guión anunciado para o seu plan para dificultar as baixas laborais. Este venres anunciou que cerrou un preacordo en diálogo social no que solo ha participado un sindicato, UGT, que ten algo menos dos delegados elixidos en Galicia. Xunto ao conselleiro de Emprego, Xosé González, e o máximo responsable do UGT en Galicia, Cristóbal Medeiros, ha firmado o documento. O presidente da patronal galega, Xosé Manuel Vieites. O goberno galego ha rechazado facer público o contido e só avanza que habrá mecanismos novedosos na reincorporación dos traballadores tras unha incapacidade temporal. O goberno galego anunciou a súa intención de lanzar unha ofensiva contra as baixas laborais en abril. Foi o presidente da Xunta, Alfonso Rueda, que dixo que o debate sobre o estado da autonomía, no que indicou que se consideraba un asunto un problema urgente que daría máis peso ás mutuas privadas. Ainda que asegurou que buscaría un acordo de diálogo social, non tardou en admitir que o plan se aplicaría de todos modos. Nin a CIGA, nin o sindicato mayoritario de Galicia, nin Comisións Obreiras participaron nas compensacións que se quedaron reducidas. A presencia da patronal, que leva anos enarbolando o discurso contra o que denomina absentismo e UGT. Vamos a ver que nos din algo. Aquí non comentaron nada, vale? Dentro do sindicato Mega non comentaron. O plan foi recibido con críticas tamén dos partidos da oposición, de asociacións de médicos de familia, que son os profesionais que xestionan as baixas, de asociacións de pacientes e de todos os colexios médicos de Galicia, pero a Xunta continuaba adiante. Ahora anuncio un acordo inicial que non é rebelde. As declaracións dos medios tras a firma, o conselleiro de Emprego defendeu que o objetivo é reforzar a prevención, agilizar a xestión das incapacidades temporales e implantar un modelo pioneiro de reincorporación ao traballo, sobre o que a Xunta indica nunha nota de prensa en que Galicia vai a ser a primeira comunidade en dotarse dun mecanismo de acompañamento e reincorporación con medidas que contribuyan a evitar recaídas. Xosé González indicou que o plan debe seguir ahora a tramitación administrativa. Bueno, é o mesmo, vale? Non queren dicilo como é, pero que queren mandar a traballar a xente que está de baixa por algo, vale? Por unha enfermidade. Por lo tanto, pois o que digan, pois é patatas, vale? Porque ao final, se unha persona non está capacitada para volver ao seu posto de traballo, ti non podes forzala. Moi pouca axuda vai ter se, por exemplo, ten unha hernia, vale, por así decirlo, ou pois necesita moitísima máis rehabilitación e a mandas antes de tempo, pois obviamente pode haber unha recaída, sobre todo a hora de facer esforzos se se está pois
indo a rehabilitación. Por lo tanto, pois poden decir o que lles dea. A mediciña non funciona como eles queren, porque a mediciña non funciona como quere o sistema capitalista. Precisamente ese é o problema que ten ahora mismo o PP, vale? Que o corpo humano dos traballadores non funciona acorde ao que eles queren, vale? 1.500 kilos de cocaína incautados nunha dúcia de detidos, entre eles un guarda civil en Muxía. En Muxía temos en marcha unha operación contra o narcotráfico. Os axentes da UCO tomaron a vila e ao longo da mañá víronse patrullas e houbo rexistros. Demetrio, cal é a situación nestes momentos? Mais, menos tranquila? Sí, a situación a simple vista é tranquila porque non se detectan ni se ve presencia policial, xa que, como dicíamos, xa anunciábamos antes no Galicia Noticias, é un despregamento amplo de axentes tanto da Garda Civil, vía Xiancia Aduaneira, así como da Policía Nacional, axentes tamén equipos acuáticos, así como un helicóptero están a participar en rexistros que se levaron ao longo destas madrugadas, destas primeiras horas desta xornada, en pisos, en garaxes e en vivendas. Unha operación que podería estar relacionada con narco submarino detectado en xaneiro de 2025 nesta zona de Muxía. Outras informacións apuntan a unha descarga de droga que se pudo ter realizado esta madrugada. Apuntan que si hai detencións, pero de momento non se traslada a información de cantas persoas foron detidos nesta operación que continúa desenvolvéndose agora mesmo, que está baixo segredo, así que no transcurso desta xornada, das próximas horas, intentaremos ampliar toda a información posible que lle trasladaremos a todos vostedes nos diferentes espacios informativos desta casa. Continúa, como dicíamos, agora mesmo amplo dispositivo, moi tranquila a zona, pero como decimos, axentes camuflados que están levando a cabo rexistros e que se practicaron varias detencións e non se descarta que se puedan practicar aínda máis nas próximas horas. Xunta e sindicatos acordan melloras laborais de axentes e bombeiros forestais. Avances en control o incendio de Huelva, que xa arrasou 20.000 hectáreas. O interior de Pontevedra e a montaña de Ourense en alerta vermella este martes por calor. Pásase das recomendacións e prohibicións no consumo da auga en Baiona e nas concas do Lérez en Allón. Morre o condutor dun camión tras emborcar nunha estrada ao seu paso por Sobe. Trasladan en helicóptero ao hospital a unha muller cunha parada cardíaca nunha praia do Leiro. Danlle o alta ao franco-argentino contaxiado de hantavirus que estaba illado en Galicia. As nubes baixas restarán nitidez ao eclipse na Mariña e no norte da Costa da Morte. O policía sen un uniforme que disparou a manifestantes no Congreso é un alto xefe do federal. Sería comisario inspector Gustavo Antonio Gauna, parte da máxima cúpula da Policía Federal Argentina. A súa foto circulou en medios de todo o país disparando coa súa escopeta fora de calquer protocolo. O goberno ten que dar explicación. Convocan este xoves unha reunión para preparar unha gran marcha da bronca contra Milei. Marcha da bronca, xa. Tras a masiva movilización do xoves 6 de agosto, contra a lei de inviolabilidade da propiedade privada, referentes Miriam Bregman e Nicolás Docaño chaman a organizacións sociais, políticas, sindicais, estudiantes, ambientais e feministas a reunirse este xoves para preparar unha movilización nacional. A cita é na Facultade de Sociais en Constitución. Referentes do Frente de Izquierda como Miriam Bregman convocan organizacións sociais, políticas, sindicais, estudiantes, ambientais, feministas e piqueteiras nunha reunión que deberá definir os próximos pasos da movilización contra o goberno de Javier Milei. O encontro será este xoves 13 ás 6 da Facultade de Ciencias Sociais da UBA, ubicada en Santiago de Esteiro, 1029, Cava, aula 42. O obxectivo comenzará a organizar unha nova xornada de movilización nacional pro día da Cámara de Deputados trata o proxecto de lei de inviolabilidade da propiedade privada no caso de que finalmente se convoque o seu tratamento ou unha fecha de que as organizacións definan un consunto. Bueno, pois funcionou ben, mirámoslo de feito en Spanish Revolution e queren volver a facelo, vale? Porque eu sei que hai algo que escoitei que aínda quedaba sen facer, vale? A pesar de que obviamente no goberno a denegaron, vale, a proposición esa de inviolabilidade. Vale. Colombia reconoce a Marrocos unha soberanía sobre o Sáhara Occidental que a ONU non lle ha otorgado. Bueno, xa sabíamos que este era de extrema dereita, vale, por lo tanto vai a apoiar a Marrocos como vai a apoiar a Israel, como vai a apoiar a Estados Unidos, como a Vox, como a Meloni, como a todos os o peor da sociedade, vale. Xunta, pois
outra. E ao final, pois chegan aí, xa sabemos, vale? Ese boom que teñen, pois se debe á manipulación que hai dende as redes, vale? Porque Marrocos non logra excluir a Rashad da Unión Africana por M. Liman, embaixador da República Saharaui en Kenia. Lectura recomendada: Os efectos sobre a saúde do povo saharaui de medio siglo de ocupación, exilio e abandono. Como dato, vale, o preso político saharaui Abdel Luali Legifauni inicia unha folga de fame de advertencia. Flaxo condena o recoñecemento da pretendida soberanía marroquí sobre o Sáhara Occidental por o novo goberno colombiano. Totalmente, vale. A Organización da Universidade de Verán dos Executivos do Estado Saharaui reviste unha gran importancia. Vale, vamos con prensa palestina, vale. Netanyahu confirma o rechazo do mapa do Consello de Paz. Non implementaremos ninguna retirada ante os desarmes de Hamas. Pois xa se sabía, vale, o que di primeiro di unha cousa e despois fai outra. De feito, o que lle interesa a ele interesa unha cousa, non vai acorde cos dereitos humanos, e nin respeta os dereitos humanos, e nin respeta pois os seus aliados, vale? E nin respeta os seus aliados. As forzas israelíes lanzan unha serie de incursións en varias gobernacións. Varias zonas da Ribeira Occidental ocupada presenciaron onte unha serie de incursións levadas a cabo polas forzas de ocupación, como allanar e buscar casas, alterar o seu contido, deter a cidadáns e sometelos a investigación sobre o terreno, ademais de arrastrar a varios cidadáns e trasladalos ao interrogatorio por parte dos organismos de ocupación e lanzar bombas e gas de sonido. As forzas de ocupación irrumpiron na cidade de Naplusa e na cidade de Beira. Cisjordania, os colonos lanzan ataques a gran escala baixo a protección das forzas de ocupación. Os colonos queimaron unha casa, talaron docenas de árboles frutais, dañaron cultivos e o contexto de ataques a gran escala contra varias gobernacións baixo a protección das forzas de ocupación, durante a cal destruíron propiedades, roubaron tractores agrícolas e levaron a cabo incursións provocativas de varias ruínas e reunións beduínas. En Kirbet Durai, ao sur de Hebrón, os colonos queimaron unha casa. O activista Osama Macanra dixo que un grupo de colonos fortemente armados infiltrou ao amanecer baixo a protección dos soldados de ocupación na residencia do cidadán Mohamed Abdulrahman Al-Jabarín, al oeste da aldea de Shab al-Batn, e a incendiou. En Kirbet Frasin, ao oeste de Jenin, os colonos talaron docenas de árboles frutais. Según fontes locais, os colonos han talado docenas de árboles de guayaba e aguacate. Algúns dos cales teñen uns 10 anos. Unha terra propiedade do cidadán Raed Ahmed Nasser Amarna, como parte dos continuos ataques á terra de Kirbet, case a diario, para privar os propietarios da terra dos seus frutos e retornos agrícolas. A aldea de Mugallir, ao oeste de Ramallah, os colonos destruíron os cultivos e atacaron os agricultores. O xefe do Consello da aldea, Amin Abu Alia, dixo que os colonos atacaron os agricultores na zona de llanura oriental, donde os cidadáns se enfrentaron a eles, mentras que as forzas de ocupación irrumpiron na aldea para proporcionar protección. Os colonos arrestaron a 2 xóvenes, Ala e Hani Abu Alia, e dispararon bombas de gas. Sinalou que os colonos despediron o seu ganado por pastorear en terras agrícolas na zona de Al-Khalil, ao sur da aldea, causando daños de áreas de cultivo. Na aldea de Kafer Malik, ao oeste de Ramallah, os colonos destruíron propiedades. As organizacións de dereitos humanos Al-Bader dixo que os colonos destruíron a propiedade das persoas na zona de Al-Manatir, na aldea, e un novo ataque contra a propiedade dos cidadáns. Na cidade de Talliba, ao oeste de Ramallah, os colonos irrumpiron no perímetro de Masaken. A mesma organización dixo que os colonos irrumpiron por segunda vez consecutiva a vivenda dos árabes de Kabna, ao oeste da cidade, cerca da casa do cidadán Nayef Kabna, e romperon a valla que rodeaba a vivenda nun intento de entrar nela, o que levou un estado de medo e tensión entre os residentes. Isto sigue, vale, as forzas de ocupación solo van mandadas precisamente polo exército colono, vale, o exército colonialista, o goberno colonialista, o país colonialista, vale, por lo tanto, Israel, ao final, dá orden e os colonos obedecen, vale. Lesións provocadas pola ocupación no sur da França e bombardeos dentro dos barcos hacia o oeste de Cannes. Varios cidadáns resultaron heridos da diversa gravidade onte como resultado dos continuos ataques da ocupación ao largo das áreas do oeste da França, especialmente no sur
e oeste da cidade de Gaza. As áreas do oeste da cidade de Khan Yunis foron fortemente bombardeadas por barcos e buques de guerra israelíes. Durante os cales utilizáronse ametralladoras pesadas e granadas propulsadas por cohetes. Un cidadán resultou ferido por fortes disparos israelíes dirixidos a campamentos para persoas desplazadas nas áreas da sinagoga e o matadeiro turco nos sollozos da cidade de Khan Yunis, ao sur da França. Ás horas da tarde, 2 cidadáns foron baleados pola ocupación na zona sur e ao norte da gobernación de Khan Yunis. Os mecanismos de ocupación e os drones apuntaron ás cidadáns ao largo da línea amarela en varias áreas da França de Gaza, onde se registraron unha serie de feridos en diferentes áreas do oeste da França, especialmente oeste da cidade de Gaza. Pois esta é a realidade en Palestina durante todos os días. Vale, o número de mortos de mártires de Gaza aumentou a máis de 73.000 en medio das continuas violacións. O Ministerio de Saúde da França de Gaza revelou onte unha nova actualización do resultado das agresións israelíes en curso dende o 7 de outubro de 2023. 73.376, vale, non hai nin 2 meses, pois estábamos en 73.000, vale. Ministros e diputados israelíes inauguran un novo asentamento na terra de Araba, ao sur de Jenin. Os ministros israelíes e membros de Knesset, a varios líderes do alto nivel, inauguraron un novo asentamento no sur de Jenin onte. As plataformas israelíes transmitiron escenas do que dixeron que foi o inicio da ceremonia de inauguración do novo asentamento que chamou Aimek Dotan, a terra da cidade de Araba, ao sur de Jenin, en presencia de ministros do goberno israelí e membros da Knesset e os altos líderes dos colores. Israel dá luz verde para iniciar o traballo de infraestructura en Rafah Verde. O primeiro ministro israelí e o ministro de Defensa deron luz verde por primeira vez para comenzar o traballo de rehabilitación e infraestructura en oeste de Rafah. A decisión foi tomada fora do centro de atención e sen un anuncio oficial, según a radio do exército israelí. Según a radio israelí, o nivel político acordou silenciosamente comenzar a presionar por un paso importante para a reconstrución en Gaza, a implementación dos traballos de infraestructura no proxecto de Green Rafah, o área asignada ao oeste de Rafah, co objetivo de establecer un proxecto de vivenda para os palestinos fora de control de Hamas e baixo control da forza multinacional. Esta decisión se tomou hai unhas 2 semanas en paralelo coa decisión de traer a forza multinacional a Gaza para un novo, pero aínda non se revelou ao público e non se ha publicado oficialmente según a radio. Green Rafah se encontra dentro das áreas da línea amarela, é un área actualmente controlada polo exército israelí que ha estado completamente asentada e agora está vacía. Os traballos de infraestructura que agora reciben luz verde permitirán aos contratistas e traballadores ingresar á área e levar a cabo o movimento de terra, electricidade, auga e saneamento. Según fontes israelíes, os contratistas e traballadores que traballarán na área son residentes palestinos na França de Gaza e actualmente están sendo sometidos a controles de seguridade realizados por Shin Bet para permitirlles entrar nas áreas da línea amarela. A estimación é que entrarán en zonas en varias semanas ou quizá un pouco máis. Sin embargo, o nivel político non está actualmente de acordo coa introducción de caravanas ou edificios móviles en esta rexión, polo menos hasta novembro de 2026, hasta despois das eleccións. Isto a mí pareceme moi grave, vale? Non só fixeron a limpieza da zona, mataron os residentes dali, vale? Senón que agora pretenden reconstruílo, queren blanquear a imaxen, pois dicindo que van a coller xente da línea amarela. Non sei de que parte da línea amarela, vale? A parte da línea amarela que siguen bombardeando, a parte da línea amarela que están matando de fame, ou a parte da línea amarela pois que vive baixo os escombros do que foron as súas casas. Non sei moi ben que parte da línea amarela, o sea, que outra parte da línea amarela, vale? A parte que sigue pertencendo aos palestinos que están mortos de fame, van a levar ali a traballar ainda por riba, vale? A traballar esta xente, cando o que necesitan non é traballar, o que necesitan é que entre comida e que se lles permita vivir no seu fogar, vale? Que non se destrúa todo, que non se mate a todas as persoas que hai ali e que despois se intente construir e blanquear pois a zona, vale? Isto é unha barbaridade e dende logo que non é humano, vale? Colles por onde o coa. As bases do Partido Demócrata elixen candidatos izquierdistas que desafían o discurso clásico da política norteamericana. A min isto parece me parece moi ben, vale? De feito, Mandani, a ver se recollo a noticia, se a encontramos en algún lado, pero abriu, vale? Está abrindo
supermercados públicos, vale? Eso é unha das mellores conquistas que pode facer pois a poboación de cara a un goberno, vale? Porque o que se trata é de que un supermercado non ten que estar aí para que alguén saque cartos e saque beneficio dos cartos que se xeneran coa comida, vale? Coa comida non se comercia, polo menos non se comercia coa comida sempre cando falte xente por comer, vale? Gañar cartos ainda por riba con comida que despois vas a tirar ou se tira é unha barbaridade, vale? Por lo tanto, pois, a mí pareceme moi ben, vale? Pois que desafíen ese modelo estadounidense. Desastre nacional en Colombia tras o seísmo por lo menos 111 metros, vale? Trump pide espaciar as tomas da infancia en contra da orientación dos grupos médicos. Sigue o presidente Trump afirmou este lunes unha orden ejecutiva que pide recomendacións renovadas que promovan a creencia de larga data de que certas vacunas deben ser espaciadas en vistas médicas separadas. A orden recomenda separar a vacuna contra o sarampión, as papeiras e o rubeola en 3 inyeccións estantes. Os expertos en pública de que espaciar as vacunas, como susire Trump, pode producir un maior risco de que os nenos se infecten cunha enfermidade prevenible de vacunación antes de regresar para outra visita. A pesar de que a orden pide recomendacións revisadas de vacunas, os estados non, o goberno federal ten autoridade para exigir vacunas de os escolares, que non ten por que meterse na medicina, vale, este home, porque dende logo, se xa non ten nin idea de ser presidente dos Estados Unidos, moito menos de medicina, vale, dende logo é unha barbaridade o que está facendo este home pois nesas institucións. Vale, vamos a ver esto. Termina muy mal el Mundial para Infantino, ya tenía muchos cuestionamientos y parece un muy mal momento, un pésimo momento en el que lanza la propuesta. Vaya reacción que ha habido por parte del mundo, aunque tiene ciertos apoyos también. Sí, claro. ¿Cómo estás, Mario? Gusto en saludarte. Totalmente de acuerdo contigo. El próximo mes de marzo se va a llevar a cabo las elecciones de FIFA. Sabemos que la intención de Gianni Infantino es reelegirse por un periodo extra de 4 años y quizá ahí, después de la elección, si es que lo hubiera ganado, podría o tendría argumentos con los cuales pedir o proponer este sistema, este programa que, como bien dices, no prosperó, crear una subsidiaria de FIFA encargada de la comercialización de los eventos de la FIFA, incluida la Copa del Mundo. Pésimo momento, ciertamente, y ahora que te escuchaba, Mario, pues evidentemente no solamente no le salió la jugada de tener una empresa que dependa de FIFA, sino que prácticamente fue un efecto boomerang, porque no terminado ahí, como bien lo comentas, parecería que ahora va a cobrar revancha la UEFA y podría eventualmente acabar costándole su puesto al frente de la FIFA, Mario. Sí, como dice, un efecto boomerang. Ahora, hay otras propuestas que ahí están, que también tendrán que ser dirimidas, como por ejemplo llevar a 64 el número de competidores en la Copa del Mundo, Javier. Sí, la idea de FIFA es siempre buscar formas de obtener más dinero, eso lo sabemos. Se incrementó el precio del boleto, como lo sabemos, se incrementó en el pasado mundial a 48 equipos, los derechos de transmisión, los patrocinios. De hecho, $7.500 millones fue lo que ganó la FIFA después del Mundial de Qatar. Para este Mundial fueron 15.000, prácticamente el doble de las ganancias de FIFA. Y llevar el Mundial a 64 equipos, cuál es aparentemente ahora el plan que pretende seguir captando dinero, va en función de eso. Más partidos, más equipos y, por supuesto, más derechos o los derechos de televisión más caros. Digamos que intenta, con este movimiento, que también era esperado, tratar de paliar las ganancias que ya no va a obtener la FIFA, justamente por lo que ya comentamos de esta decisión de buscar una filial comercializadora, Mario. ¿Tú crees que, bueno, funcionó? Creo que es evidente, ¿no? Que funcionó la estrategia de llevar a 48 el número de participantes en esta ocasión. Ahora, de 48 a 64 son bastantes, no es poca cosa, Javier. Sí, es demasiado. A ver, yo fui de los que pensaba que llevar el Mundial a 48 equipos era demasiado, que no iba a funcionar, que habría partidos trámite, que nadie iba a ver. Sin embargo, creo que fue de las cosas buenas que propuso FIFA, porque obviamente se mantuvo el interés, hubo más partidos mismos que acabaron prácticamente llenando estadios, o sea que económicamente también le funcionó, y por otra parte selecciones que no... Bueno, non creo que opoña, vale.
no capítulo recortareino porque obviamente o que quería era que falaran do tema, vale? Pero non dixeron nada que non supera. Esperamos ver se cambios importantes e recomendacións de vacunas infantis. Bueno, pois agora quere desviar a atención aí, vale? Desvía a atención ás vacunas, seguimos pois sen investigar, vale, que está pasando cos documentos e por que sae o presidente dos Estados. E nada, vamos a avisalo aquí, vale? Vamos a avisalo aquí por hoxe. Quedou un capítulo largo, pero que ao final leva moito tempo sen facelo. Por lo tanto, pois, foi recoller un pouco, vale? Ainda, como xa mirades, quedaron vídeos por ver de España Revolution que mañán miraremos, pero para que non foran máis de 3 horas, vale? Ao final son 2 horas de capítulo que xa levamos gravados. Bueno, pois nada, que paséis unha boa noite, un bo día, vale? E nos vemos mañá.